pero se iso non se producira, cousa que tampouco sería nada descabellado, porque estamos pensando que realmente a Unión Europea estaría financiando 2 veces a mesma obra, a pregunta sería, e se isto non é elexible, vamos a pagar esos veciños e as veciñas de Narón? Eu tamén quería comentar eso, non? Entón, non estamos aprobando o saneamento, sino que estamos aprobando, ou se aprobou, que non pagaba. E o Bloque Nacionalista Galego cree que eso ten que pagar o Goberno Central, que é quen lle compete. O dio o Bloque Nacionalista Galego e tamén o di, por certo, os informes de intervención e o informe xurídico do Concello de Narón. Non o decimos nosotros, non é unha posición política, é o que di os informes tanto de intervención como de xurídico do Concello de Narón. Bueno, un convenio que, como decimos, se le daba luz verde con votos, digamos, en diferente sentido, porque además de la negativa del BNG, hubo una abstención por parte del Partido Socialista, que es otro de los partidos que forma el tripartito en Narón, y el voto a favor por parte de Tega. ¿Hasta qué punto cree que es importante o que podría afectar al tripartito en el futuro esta diferencia de votos, ¿no?, en cada partido en este tema, ¿no? A ver, eu creo que o importante, e é algo que se nos pide aos políticos, non? É que non mintamos, que seamos claros e que seamos leales, non? Eu creo que en todo momento o BNG actuou dunha maneira leal con os outros 2 grupos políticos, e máis, eu creo que o convenio sufreu unha serie de cambios, e eu creo que, a pesar de que votamos en contra de non, eu teño que reconocer que o convenio está mellorado. Eu si iso teño que reconocelo. Non entra no fondo, que no que a nós nos gustaría entrar, e é que non nos corresponde pagar eso, pero si hai outros aspectos en que sí se veu relativamente mellorado, non? Entón, eu creo que con o resto dos grupos o BNG sempre foi claro, sempre foi transparente e sempre foi leal. Por lo tanto, eu creo que Terra Galega é un partido, o PSOE é outro partido, e o BNG ten unhas ideas e uns criterios propios. Sempre que seamos leales e sinceros entre nosotros e sinceros tamén coa ciudadanía, non vai haber ningún tipo de problema, non? Bueno, hablamos de otro tema que, como el saneamiento, también afecta a toda la comarca. Hablamos del sector naval. Bueno, ¿cómo ha visto los últimos acontecimientos, tanto la visita al presidente de la SEPI a Ferrol, como la última manifestación a la que asistieron pues unas 30.000 personas? ¿Qué conclusiones puede sacar, ¿no?, de los últimos acontecimientos? Bueno, eu son dos que sempre defendín que cando outros falaban de monocultivo, falaban de que había que traspasar o tema do naval e diversificar, que eu tamén defendo que hai que diversificar, non? Pero eu sempre dixen que, bueno, a xente a veces desconoce o que é o sector naval. O sector naval ten todo, casi todas as actividades productivas participan do sector naval, pues desde poñer cortinas, non é só soldar chapa ou colocar equipos, aí hai un barco, e sobre todo un barco militar ten de todo, ten desde depuradoras hasta cortinas, quirófanos, é dicir, ten prácticamente de todo. Non é un monocultivo, é un sector que casi un barco é como unha ciudad flotante, por decirlo de alguma maneira. E eu sempre defendo e defenderei que esta comarca ten futuro se o naval ten futuro. Se o naval non ten futuro, esta comarca non terá futuro. E en ese sentido eu creo que estamos cada vez máis sensibilizados con este tema, non? Pero tamén teño que decir que os problemas que hoxe ten o sector naval teñen responsabilidades, teñen nombres de persoas e nombres de partidos políticos e de sindicatos, non? Eu creo que tanto os partidos políticos españoles como os sindicatos españois pois sempre viñeron abandonando a este sector e, polo tanto, eu creo que son responsables da situación na que hoxe estamos. As manifestacións a min pareceme positivas e eu creo que dá mostra da conciencia do problema realmente que se nos ven encima, non? Bueno, seguimos hablando del sector empresarial, pero en este caso ya concretamente en el Concello de Narón y de ese problema o de ese futuro incierto de los trabajadores de la empresa Privilege que se reunían con el Concello además recientemente para informarles de esa constitución en una sociedad anónima laboral para salvar la empresa y los puestos de trabajo, o la mayoría de los puestos de trabajo, porque no todos se añadieron a esa o se integraron en esa sociedad anónima laboral. ¿Cómo ve el futuro de esta empresa?
Bueno, eu, o futuro vexo en principio en positivo, non? Eu creo que é un sector donde, aínda que a construción no Estado está mal, pois sí que é verdade que hai outros, a exportación é viable, é un produto de calidade, con demanda, e estamos falando de unha empresa dunhas características tecnolóxicas tamén moi boas, non? Por lo tanto, eu creo que en principio é viable. Aí o que sí é importante ver tamén como se capitaliza a empresa, non? Por decirlo de alguna maneira, non? E aí é onde, digamos que o Concello de Narón está facendo un pouco de mediador ou de interlocutor, non? Para conseguir que en moitos casos esa comunicación que falla entre a Xunta de Galicia e o Comité de Empresa, tratar de favorecer, non? A que haxa esa comunicación. Aí hai un compromiso, en primeiro lugar, decir que a Xunta de Galicia participaba, non? Do capital desta empresa con anterioridade, e realmente o que están pedindo os traballadores que crearon esta sociedade anónima limitada, o que están realmente solicitando é que esa mesma colaboración que se estaba realizando cos antigos propietarios se faga tamén con eles, non? A mí, parece unha cousa de sentido común e lóxica, non? Incluso é de admirar, non? Que haxa uns traballadores que se atrevan a dar ese paso de comprometerse como empresa e tratar de levála para adiante. Eu creo que é positiva, non? Eu creo que se está, con estes temas da crise, en esta situación, estáse facendo en moitos casos dunha maneira interesada unha visión pexorativa sobre os traballadores, como se foran eles os responsables, sobre os funcionarios e os traballadores, moitas veces unha labor pexorativa como se foran eles os responsables da crise, cando todos sabemos que non é así, que foi a especulación, os movimentos especulativos da banca, etcétera, os que nos levaron a esta crise, non? E as decisións políticas neoliberais, tanto do PSOE como do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que aquí queda bastante claro que os traballadores non están a vivir da sopa boba, non? Que están dando o callo e que están dispostos a responsabilizarse da súa empresa, cando, en este caso, e non digo que sea xeral, non? Pero en este caso, hai un empresario que abandona a empresa. Hai moitos empresarios en Galicia ahora mismo que están facendo, que son casi revolucionarios, non? No esforzo que están facendo por manter as súas empresas, e eu creo que iso é de alabar, pero tamén hai outros empresarios que non están dando ese nivel, e hai traballadores tamén que están dando o seu nivel, non? Que están esforzándose por defender a súa empresa, como é o caso dos traballadores de privilegios. Bueno, miramos ahora al futuro y pensando en el próximo pleno del Concello de Narón, un pleno al que el BNG pretende llevar una moción que pone en cuestión que la Iglesia Católica tenga el privilegio de no pagar el impuesto sobre bienes inmuebles, ¿no? ¿Cuál sería una medida, digamos, desde el BNG en este sentido? ¿Crear una compensación hacia esa situación? Bueno, o Bloque Nacionalista Galego, eu xa o decía antes, quer decir que unha das medidas nas que estamos traballando é no tema dos ingresos e no tema do fraude fiscal. Hai medidas que estamos tomando, no sentido de que estamos actualizando padróns, estamos facendo todo ese tipo de traballos, non? E, eu sin querer minusvalorar o papel da Iglesia Católica e os posibles acordos que teña, hai unha serie de locales que son os locales de culto, que efectivamente, por decirlo de alguna maneira, as igrexas, efectivamente, que son lugares de culto, non pagarán o IBI, pero o resto dos locales, ou os solares, ou outro tipo de propiedades, eu creo que, é unha propiedade privada como outra calquera e, por tanto, ten que tributar. Eu non son capaz de entender, porque un solar de unha empresa, de un particular, de calquera outra persona, ten que pagar os impostos ou tributos, e porque esa mesma propiedade, si pertenece á Iglesia Católica, non paga. Somos capaces de entender, e hai un concordato que así o fai aos lugares propiamente de culto,
e, por lo tanto, nosotros creemos que ten que haber igualdade en este aspecto, ¿no? E isto do IBI da Igrexa pues, entra pues, nese paquete, ¿no? De que eu estaba comentando anteriormente de que temos que aclarar os ingresos, non? Temos que buscar financiamento para o Concello e temos que dar un trato igualatorio a todo o mundo e tamén un trato progresivo, non? Estamos facendo un esforzo tamén pues, que máis ten máis pague, evidentemente, non? Bueno, veremos cómo evoluciona esa propuesta del BNG. Pablo Villamar, portavoz de este partido en el Concello de Narón, muchas gracias por haber estado aquí estos minutos. Muchas gracias a vos tamén. Y a ustedes gracias también por haber estado ahí. Nosotros nos vamos, ya volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto para analizar la actualidad de Ferrol y su comarca. Muy buenas tardes.